Moi boas. Bueno, pilladesme aquí, estou vendo a ver que vaya todo ben na outra pantalla. E nada, bueno, antes de nada, boa noite a todas e todos. Benvido a outro directo máis de Orgullo Galego. Sempre intento ver, ou sempre me propoño ver antes de cada directo cantos quedan para os 100, e ao final acabo de esquecerme, así que non sei canto nos quedarán, pero eu creo que xa estamos perto dos 90, penso eu. Así que, bueno, non sei se remataremos o ano con 100, pero vaya, estamos aí moi cerca xa de acadar o 100 de directos nesta canle de Twitch. E nada, bueno, hoxe, como sabedes, temos unha nova conversa con Cristian, estou agardando a que entre, entón, bueno, mentres comentar que sabedes que, bueno, para quen está por primeira vez, que todas estas conversas subímolas a canle de YouTube, tamén subímolas a canle de iVoox en formato podcast, mañá terela subida, e nada máis, animarvos tamén, bueno, sabedes que na nosa tenda online temos entre hai xusto unha semana un boneco do apalpador á venda, que a verdade é que está sendo un éxito total, e cando digo un éxito é que levamos máis, ou aí andaremos xa nas 200 vendas nunha semana, estou me volvendo tolo para preparar todo, pero bueno, a verdade é que está a funcionar moi ben, é un boneco que feito por unha empresa, non, que é subscritora en Orgullo Galego, que se chama Tembra Quinteiro 12, está feito polo deseñador de Rianxo David Cuence, e, bueno, Orgullo Galego colabora, pois, vendendo na tenda online, así que nada, se estades interesados, pois podes pasar por orgullogalego.gal e collelo, sobre todo agora neste mes de novembro, porque logo digamos que correos en decembro é moi lento, bueno, xa sabedes, hai moitísimo movimento, entón sempre mellor neste mes. Nada máis, hoxe vamos a conversar con Cristian, un rapaz que ten unha canle que se chama Co Mundo a Voltas, xa estou vendo por aí abaixo, e nada, vamos a falar pois un poquinho de todo, sobre os sitios que visitou, sobre a súa canle de Twitch, vamos falar sobre turismo, cultura, lingua, bueno, moitísimos temas, e tamén, como sempre, dicir que
estamos abertos a que nos fixedes preguntas no chat. Nada máis, vamos a darlle comezo. Aí. Boas noites. Moi boas, que tal? Moi ben, aquí esperando, levo 5 minutos sufrindo con os nervios. Sí, non? Bueno, pero ti xa estiveras en Twitch, non? No, fixera algo similar con Fran da Lobeira Today, pero non era por Twitch, era un directo na súa canle de YouTube. Era por YouTube, sí, que a min soname que estiveras na canle de Fran, que foi, cando fixo maratón, pode ser? Sí, foi aí. Sí. Bueno, entón, é a primeira vez en Twitch, vai ser o formato o mesmo que en YouTube, e nada, benvido e agradecidísimo que esteas por aquí. No, agradecido eu, que me fai unha ilusión. No, ademais, eu tiña ganas xa de hai tempo de facer o directo, porque, bueno, eu xa te comentaba antes, gustanme moito ver canles así, pois, de YouTube, bueno, que mostran sitios para visitar, para coñecer, incluso de sitios que igual probablemente non vai estar nunca, pero gustame velos moito, e claro, botaba menos, bueno, pois que houvese moito máis contido nese sentido en galego. E, sí, bueno, está a túa canle, está de Toxío, logo temos aquí un home en Pontevedra, un colega, Foni, que percorreu, fixo un percorrido por todo o mundo. Sí. Traballei con ele en Redondela. Eu coñezo tamén de hai anos, bueno, saiu xusto ahora unha reportaxe del, pero, bueno, el publica máis por Facebook, non por YouTube, pero sí que me apetecía porque, bueno, é un contido que vai a máis e que eu creo que ten que ir a máis tamén en galego, non? É que houve un boom dos youtubers e influencers de viaxes, e claro, a xente, cando fai estas cousas, quere chegar ao maior público posible, entón xa nin se plantexan facelo en galego. Eu non me plantexo facelo en castelán porque entón estaría actuando, non estaría sendo eu. Pero sí que é verdade que en galego, de momento. Eu sí que animo a xente que o faga, porque ademais, como hai tanto en castelán e tampouco en galego, xa un pouco que fagas distinto, vai a destacar un pouco máis e vai a chamar a atención e seguramente vai a traer a xente, pero, bueno, eu creo que é moi interesante porque ademais hai, bueno, a día de hoxe eu creo que xa todo o mundo busca, bueno, a hora de coñecer un sitio por internet, entón está moi ben, non casacanles como a túa. Que eu tiro un pouco pedras contra o meu tellado, pero eu intento nunca ver, polo menos imaxes, igual eu algún blog, pero imaxes, vídeos do sitio que vou, intento non nas ver para non me crear xa eu aí un preconcepto do lugar e que me sorprenda o máis posible, porque a veces vamos a un sitio que estamos fartos de ver tanto por fotos, que claro, chegas ali e non te sorprende, ou como moito sorprendete para mal, porque as fotos suelen estar tan retocadas que chegas e distes, ostras, isto non é o que eu me esperaba, claro, porque xa viches 40.000 cousas antes de... Entonces eu recomendo, home, sí, ver como un da voltas, como un entretenimento, pero sí que cando vamos a un sitio intentar non saturarnos de información antes de ir. Claro, sí, de feito, bueno, que comentabas ti, bueno, vou a deixar por aquí no chat a súa canle para que vos suscribades, tamén, bueno, a xente que nos vades estar escoitando fora deste directo, vou non deixar na descripción do YouTube e da canle de iVoox tamén, e, bueno, un pouco que comentas ti, non? Porque logo hai moitos sitios que ves en foto e dis que pasada, pero claro, non son fotos reais porque logo cando chegas ali é totalmente distinta. Eu lembrome de eso que houbera varios artigos no seu momento que mostraban o contraste, que era en Egipto, coas pirámides, como che mostraban a foto e logo se vías o que había a un lado delas era radicalmente distinto, non? Sí, que se ve a cidade toda por detrás. Sí, pois é un dos lugares que máis chama a atención, ou sobre todo cando hai cores metidas por medio. Eu que sei, o mítica montaña de cores, o mítico lago de tal, que lle meten saturación aí a tope e despois tú chegas ao lugar e dis, ostras, pero non ten nada que ver co que eu tiña. Claro, e como este nublado, entón xa é radicalmente distinto, non? Pois... Nada, vamos a falar un pouquiño de todo, aí tamén dos sitios que visitaches ti, que hoxe comentábame unha persoa de vou no ver porque podo sacar ideas para futuras viaxes, eu xa dicía, bueno, vas a sacar moitas ideas, pero tamén vas ver sitios que visitou que
a lo menos vas pensar un par de veces antes de ir ou non, porque as túas viaxes son, digamos que non é sempre o circuito habitual, os sitios que vai todo o mundo, sempre vas un pouco fora diso, non? Cada vez máis. Cada vez máis, normal, claro. Entón, eu quería preguntarse, antes de nada, para que non te coñeza, dicía aquí, bueno, que te sacanle de co mundo a voltas, pero quería preguntarche, quen és, de onde és, bueno, eso, que te dedicas ou un pouco, bueno, unha presentación. Vale. Pois mira, eu chámome Cristian e eu son dunha aldeíña do concello de Maside, que para quen non a sitúe no mapa está moi preto de Carballiño, que Carballiño seguramente todos o coñecedes. E aí me criei, maiormente cos meus avós, que non tiñan ningún interés en viaxar, nin máis alá de por traballo. Bueno, eu estudiei, igual aí foi cando empecé a viaxar, en un viaxe entre universidade e universidade, empecé a estudiar arquitectura e despois paseime a magisterio e hoxe por hoxe son mestre, aínda que estou camiño a segunda excedencia, pero son mestre de profesión. Comentaba a Canle, volvo a insistir a xente, te dera no chat para suscribirse. Quería preguntarche eso, un pouco, pois, como comezou o teu interese por, bueno, pois, por viaxar, non? Pois, a ver, eu na casa nunca o vin. Ninguén da miña familia viaxa, eu que sei, de neno salín 2 ou 3 veces con meus pais e por aquí por Galicia. Non, o seu tempo libre dedicábano a traballar na casa, porque tiñamos animais, tiñamos leiras que atender, e non viaxábamos. Pero ahora, se me para a pensar, sí que é verdade que tiñas un interés moi grande en explorar, pois polo monte que tiñamos arredor da aldea, desde moi pequeniño, a mí me encantaba ir sempre un pouquiño máis alá para ver que había un pouco máis alá. E tiña a idea recurrente, desde moi pequeno, de que guai sería perderse no monte e ter que pasar a noite no monte. É dicir, aí xa de neno había algo dentro, solo que, bueno, eu daquela non o definía como explorador, nin viaxeiro, nin nada diso. E según me fun facendo maior, eu sempre tuve ganas de viaxar, pero non tiña con quen. Claro, eu non me planteaba viaxar solo nin de broma. E hasta os 23, 24 anos eu non salín de España. 23, non salín de España e foi a Portugal. Bueno, fora algunha vez cos meus pais, pero eu solo, con amigos, fun ao Porto. De feito, lembrome na escola de idiomas a mítica lección de viaxes, todo o mundo contaba ali as súas viaxes, e eu dicía, ostras, eu que vou a contar, que eu nunca fui a ningún sitio. E eso foi ao Porto, a primeira viaxe que fixen, xa de maior. E bueno, non sei, eu tiña algo aí dentro, pero non lle din salida hasta moi tarde. Que haberá quen che diga que ao final ir aí a Porto, eso non é saír ao estranxeiro, é como ir a casa, xa que temos aí ao lado, eso non conta. Eu a verdade que ainda pensaba outro día, estaba vendo unhas carpetas de fotos, e claro, fun nos últimos 3 anos, fun máis de 30 veces a Portugal. De feito, este ano estou aí intentando rematar o ano para cumplir, creo que eran 15, porque, bueno, quedame moi preto a fronteira, non? E xa non, eu xa non o considero ir ao estranxeiro. E habrá quen diga, bueno, eso non conta estranxeiro. De feito, vouche preguntar, como non vou contar Portugal como estranxeiro, cal foi o seguinte sitio que fuches, que xa dixeches, bueno, vou ir fora e vou empezar xa a coñecer outros sitios? Pois foi visitar a unha amiga de Erasmus que estaba en Italia, en Perugia se chama a rexión, e nada, foi en unha Semana Santa, 3 ou 4 días visitar non, igual fomos 5 ou 6 días, visitar a amiga esta. Nesto xa había 2 anos que eu fora a Portugal. E despois ainda tardei uns cuantos anos en facer a seguinte viaxe, que foi, aí sí que xa non me lembro, a Marrocos, creo. Así a primeira viaxe de verdade na que eu me sentín que estaba coñecendo algo diferente de verdade foi a Marrocos, con 24 anos. Porque, ademais, eu non sei se no teu caso, pero eu no meu, e polo menos así xente que coñece, é como que cando empezas a sair fora, bueno, pois vas eso, que decías ti, Portugal, vas a Italia, vas a Francia, pero cando foi o momento que ti xa empezaches, claro, porque logo vamos ver, fuches o Iraque, fuches a Argentina, o Kurdistán, quero dicir, non son sitios
coñecidos para ir o turista, non? Entón, cando foi o momento que dixetes, bueno, eu vou ir deixando un pouco este circuito máis habitual e vou buscar sitios alternativos? Mira, eu estuve unha vez que empecé a traballar, que xa tiña un pouco máis de diñeiro e me podía permitir pois facer viaxes ao mellor un pouco máis lonxe, que se necesita máis diñeiro, empecé a viaxar cuns amigos, tamén mestres, que tiñamos unhas vacacións moi largas, como sabe todo o mundo, e empezamos a viaxar un pouquiño máis lonxe, pero eran viaxes como que seguíamos o circuito que sigue todo o mundo, é dicir, estuve en Xapón, pero estuve nas 3 cidades que vai todo o mundo, estuve en China nos 2 sitios que vai todo o mundo, estuve en Rusia nos 2 sitios que vai todo o mundo, pero a primeira vez que viaxei de verdad foi aos 30 anos, que foi o primeiro viaxe que fixen solo, gracias a unha amiga que volvía de viaxar ela sola tamén por primeira vez e chegou aquí como maravillada e me comeu a cabeza, e tes que irte solo, e tes que ir solo, e tes que probar a irte solo. E dixen, bueno, pois veña, fago os 30 anos, pasárame aí unha cousa desagradable, vou a romper esta barreira que teño de necesitar sempre a alguén, non? Para poder viaxar. E viaxei solo e pasei no fatal antes de ir. Eu estaba temblando de medo, de feito, unha cousa que eu pensaba recurrentemente era veña, a ver se me pasa algo, fago un esguince ou caio e mancome nun brazo, e así non teño que ir, pero non son eu quen por medo non vai. É como algo, unha circunstancia que... E, bueno, non me pasou nada e tuve que ir. Eu iba, pero asustado de verdad. E foi espectacular, foi maravilloso, paseino de maravilla, e sobre todo rompín esa barreira de ter que necesitar a alguén para facer calquera cousa, porque despois rompín moitas barreiras aquí tamén. Empecé a ir ao cine eu solo, empecé a ir tomar algo por aí eu solo, ainda non fai moito fui a un festival eu solo, é dicir, ese primeiro viaxe solo fíxome romper un montón de barreiras aquí para facer moitas cousas para as que normalmente necesitamos a alguén. E iso faite sentir despois como moi poderoso, porque dis, bueno, pois quero facer isto. Vou, que non ven nadie. Perfecto, vou eu solo. E foi iso, aos 30 anos, nunha viaxe a Argentina. Un mes. Claro, porque ademais, eso que comentas ti é algo que sempre me pasa, non? Bueno, cando vamos a un sitio, pois, bueno, eso, a Portugal ou no seu momento cando fun a Cuba, bueno, que co idioma non hai problema, non? Pero logo cando vas a outros sitios nos que tens que comunicar pois, en inglés, francés ou tal, claro, eu como non teño dominio, como sempre vou acompañado, sempre non me preocupo e digo, bueno, xa a persoa que ven comigo, quen fai todo, quen fala todo, se teño que preguntar algo, digo ela que o diga, e claro, hai a veces que digo, mi madriña, se tivera que irme eu solo, eso, pois a Francia, colapsaría, non? E claro, igual sí que, ás veces digo, pois igual é necesario facelo unha vez para rachar todos eses... Non, porque estamos como moi acostumados a... Claro, a que se un día vas tomar algo solo, pois que é raro ou que che van ver mal ou que te... Como que ter que facer todo acompañado, non? E quizás hai que facelo, non? Como dis ti, para rachar tamén esa mentalidade. Sí, e sobre todo eso, o ben que te fai sentir, porque de repente unha morea de cousas que queres facer e esa limitación xo impide, se abren ante ti e no teu día a día, que é o importante, porque ao final viaxar solo está moi ben, pero é algo que facemos de forma moi puntual, pero que eso despois che abra, que tú no teu día a día poides facer un montón de cousas só que hasta ahora non eras quen, eso é o realmente importante. Claro. E xa, a respecto, bueno, pois a Canle, como xurdeu a idea de crear esa canle de YouTube ou esa conta de Instagram chamada Co Mundo a Voltas? Pois mira, eu sempre, un hobby que tuve sempre foi o de editar vídeos. De feito, eu era o mítico que os sábados pola noite gravaba e despois polos cumpleanos facía o mítico vídeo gracioso sacando as vergonzas de todo o mundo. Sempre me gustou editar. E fai 3 ou 4 anos, non me acordo, a mesma amiga que me animou a viaxar solo faloume de youtubeiras. Díxome, mira, que resulta que hai un concurso para vídeos en galego, teste que presentar. E ese ano non me deu tempo, pero o ano seguinte dixen, veña, vouno facer, e vouno facer o máis profesional que poida. E aparte de presentarme a youtubeiras, que eu estaba convencidísimo que iba a ganar, quedanme eses vídeos para min. E así empezou, gracias a youtubeiras. Que, por certo, está remata nos próximos días o
como se chama, o prazo para presentar Canles, así que quen Este fin teña de semana. Canles que se anime a presentar. E claro, eu vendo un pouco, pois, xa antes de entrar nos distintos sitios que visitaches, non? Sí Sí. que che quería preguntar, ti, agora, porque aparte están moi ben gravados, tes imaxes aéreas, quer decir, vas, que material levas contigo, non? Porque levas un dron incluso tamén. Sí, eu viaxei, bueno, hasta fai cuestión de un ano que tuve un percance coa furgoneta e perdín todo. Pois eu viaxaba con unha GoPro, con un dron e merqueime un teléfono bo para non ter que mercar unha cámara. Eran as 3 cousas que levaba, se non me equivoco, sí. Eso, xunto coas súas baterías, os seus cargadores, as placas solar por se non tes enchufe, unha mochila era solo Sí. para todos eses cachivaches. E xa, bueno, vamos entrar un pouquiño nos algúns dos moitos sitios que visitaches, non? E eu teño interese, bueno, por comezar, porque ademais nos en Orgullo Galego seguenos moitísima xente da Argentina, mesmo outro día nalgúna das Certo. publicacións comentaba xente da Argentina, non? Entón eu quería preguntarche eso, que foi un dos lugares que visitaches, en moitos dos que visitaches, pois foi a Argentina, non? Entón quería preguntarche un pouco, pois, como foi esa experiencia, bueno, que itinerario seguiches, non? E sobre todo, un pouco que che pareceu, porque eu, poucos vídeos que vin, claro, de aquí estamos acostumados a ver, pois eso, Buenos Aires, tal, pero ti sobre todo fuches moito que a natureza, non? Entón quería, pois eso, preguntarche un pouco como foi a experiencia e que sitios visitaches. Sí, pois mira, eu fixen 2 viaxes diferentes a Arxentina que foron moi diferentes, tanto na forma na que viaxei como os sitios os que fun. Na primeira viaxe fun arredor dun mes e visitei a capital, porque normalmente o país entrase pola capital, visitei o norte. Ten 2 nortes, ten o noroeste, que é bastante desértico, bastante seco, e ten o noreste, que é selva, que é onde están as fervenzas de Iguazú. Mm. Máis ou menos eso foi un mes. É verdad que non son destinos, Iguazú sí, pero o noroeste non é un destino demasiado coñecido, polo menos acá, eu non o coñecía antes de ir. Se che gusta a montaña, vamos, flipante. Barato. Móveste en transporte público sen problema ningún. Podes ver a parte indíxena que non ves noutros lados, porque está moi preto de Bolivia e os rasgos da xente xa son moi Sí. parecidos, as costumbres empezan a ser tamén un pouco máis parecidas. Entonces eu, así nunha primeira viaxe, se te queres salir así un pouco de todo o coñecido da Arxentina, eu iríamos ao noroeste, porque teno todo, ten unhas paisaxes de verdad que son increíbles, sobre todo montañas de cores. E aí Mm. eu sí que non retoco nada as fotos nin os vídeos, están aí para ver. Alucinantes, parecen retocadas. E despois está o noreste, que é a selva, que tamén, bueno, claro, Iguazú, por moito que sexa que te atopes hordas e hordas de turistas, é un lugar que é increíble e que tamén recomendo, por moito que a mí non me gusta o turismo de masas. E na segunda viaxe que fixen, xa eu tiña outro chip, e aí fixen en bicicleta, e fun ao sur, e cheguei máis ou menos ata a mitad do país, ata un lugar que se chama San Martín de los Andes, que en Arxentina é moi turístico, aquí non é tan coñecido. Son uns 2000 e pico quilómetros, máis ou menos. E aí dedicámoslle 3 meses a facer ese percorrido en bici. Se o foi a viaxe na que eu máis feliz estiven de toda a miña vida. Se o recomendo facer en bici, date conta que aí entre vila e vila tes días e días e días de pedalear no medio da nada, absoluta. E O como vento en facías contra. eso? Para dormir ou se pinchabas ou... Non, é que pinchamos. Pois mira, para dormir, durmes na cuneta, basicamente. Durmes na cuneta, montas a tenda de campaña e dormes na cuneta ou, se fai moito vento como nos pasou, algunha vez nos metimos nestes tubos que hai por debaixo da carretera para cruzar a auga, Sí. cando chove moito.
Pois varias veces tuvemos que dormir aí porque non había opción de montar unha tenda nin montar nada. Entonces, claro, hai unha persona que non este acostumbrada a este tipo de viaxes vai sufrir moitísimo. Pero sí Claro, que é verdad que o transporte público é bastante eficiente e barato, e as paisaxes do sur a nivel montañas tamén son espectaculares, espectaculares, espectaculares. E a alguén que lle gusten as rutas de sendeirismo, eu recoméndolle moito o sur. No verán, que é o noso inverno, acordarse. claro, Porque moita claro, xente viaxa a Arxentina no noso verán e vai ao sur e non se dá conta que aquilo está moi ao sur e que igual estás a menos 15 graus. Entonces, ir no verán eu non o no noso verán non o recomendaría moito. claro, claro, E sí que unha recomendación para alguén que vai a Arxentina, isto é super importante, máis alá das paisaxes, é a súa situación económica, é horrible, é malísima. Conseguir diñeiro en efectivo é un pesadelo horrible. Entonces é importante ir con diñeiro en efectivo de aquí, porque hai un mercado paralelo de divisas no que se move a xente dali. Entonces, claro, se vas como turista e tú usas a tarxeta, vas a pagar en un cambio oficial que realmente non usa ninguén. claro. Entonces, se vas con euros ou dólares, incluso mellor, vaiche facilitar moito a vida, porque os caixeiros colapsanse, moitos non dan diñeiro, o cambio é horrible, as tasas son abusivas. Entonces, nós hasta que aprendimos como movernos dentro desa xungla de paralela, gastamos moito diñeiro de máis. Eu é un Entonces, sitio dos que teño moitas ganas ir a Argentina, xa só a parte de Buenos Aires e coñecer todo a pegada galega que hai ali. Claro, eu que son fanático de facer roteiros, non, de ir á montaña, xa me estás convencendo con eso, non? Porque ademais un pouco como é a nivel pois gastronomía, a nivel de seguridade, un poquiño todo iso, como é? Porque entendo que claro, a nivel de turista europeo xa o que é fora de Buenos Aires, moverse a eses sitios, haberá moi pouco, non? mira, a nivel seguridade é verdade que está empeorando moito, porque ao final cando hai un problema económico tan grande como está vendo ali, pois, bueno, afecta a todo, e está afectando Claro, tamén moito a seguridade. Pero o turista eu penso que eso non o vai a ver, porque en Bos Aires basta mover polo centro. Sí que pode pasar que te estafen, porque eles son moi pillos, e que te envolvan, te envolvan, te envolvan, te envolvan e te estafen, pero que te rouben con violencia, que che rouben con violencia, eu non o vi nin o escoitei de ninguén. No sur, unha vez que te vas ao sur, é moi tranquilo, e unha vez que te vas ao norte é moi tranquilo. O problema é a capital, a nivel de seguridade. Que máis me preguntabas que xa se me olvidou? Eh, bueno, agora tamén o esquecín eu. Si, falaba un pouco pois sobre seguridade tamén, gastronomía, é verdad? Gastronomía. A primeira vez que fun eu era vexetariano, e paseino moi mal, porque eles comen moita carne, asado, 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 a min resultoume un pouco monótono. A ver, Claro, eu que sei, a Arxentina é un país moi grande, é moi difícil xeneralizar, pero resultoume un pouco monótono. E de segundas, como estaba case sempre no medio da nada, tirábamos de supermercado, entonces non é que desfrutara moito da súa gastronomía. Pero claro. son moi carnívoros, si que é verdade. E teñen tamén moitos platos que me recordaban a Italia, moito queixo, moita Sí, pasta, porque ao final hai moito descendente de sí, italiano. de E despois, italiano. bueno, para min o seu asado é o noso churrasco de toda a vida. Ibache dicir eu, é o mismo, é o Sí, mismo. Que sí, sí, sí. hai quen di tamén que foron os galegos, non? Que levaron o churrasco para lá, entón, quen Pois sabe? seguramente, Eh, segurísimamente. E logo para eses sitios que diste, bueno, noroeste, noreste, etcétera, falas ti que hai un transporte moi bo, non? De comunicación, se aí cabe tan facelo, pois, en avión, en tren, autobús, Aí depende do tempo, porque as distancias son moi grandes. Eu recordo claro, o primeiro bus que collín, non me acordo se foran 30 horas de bus claro, para facer un claro, tramo de non me acordo ahora canto. Entonces, claro, en avión esas 30 horas igual che son 2. Entonces, se vas pillado de tempo unha semana, 10 días, eu moveríame en avión, porque sí que é verdad que non é excesivamente caro claro. moverse ali en avión. Ahora, se vas con tempo, pois eu son moi fan de moverse en transporte por carretera.
por Sí, carretera. Porque senón, de repente, tú vas do punto A ao punto B, pero claro, perdicheste todo eso que hai entre o punto A e o punto B, que tamén di moito dun lugar. sí, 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 sí. E como é ali como notaches ti, non, a pegada galega en Argentina? Como a hora de viaxar as dúas veces? A xente dicíache algo, bueno, aparte de ver ti tamén sitios, non? Quero dicir, está tan presente como se di? Sí. De feito, tú unha vez que falas e dis que, bueno, xa todos os españóis todos os españois para eles somos gallegos. Así Claro, que eso xa di claro, moito. Pero cando falas ca xente, todo o mundo che saca un avó, un tataravó, un tío galego. A claro. maior parte da xente che sacan alguén de aquí. Entonces si, a pegada foi enorme, enorme. De feito, está Li habendo un éxodo moi grande agora pola súa situación de para aquí. arxentinos para Italia e para España, e moitos veñen para Galicia. Sí, sí, é que inda foi outro día, non? Que, bueno, eso, séguenos moitísima xente da Argentina, e cando digo moita, que é o segundo país ao mundo que máis seguidores nos aporta. Mira, Eu teño entre Facebook e Instagram, teño calculado, pois, en torno a case 20.000 persoas que nos seguen da Argentina, que moito vai medrando, non? E sempre falan deso, que ali, pois, en todos os lados, o nome dun negocio, que é un lugar de aquí, ou unha rúa, ou nos museos, incluso comentaban, non? Lera eu que falaban que en torno ao 40% dos argentinos teñen ascendencia galega, non? Non sei se é verdade, pero claro, é unha barbaridade, se iso é así. Falaban como que galegos e italianos, e logo de italianos unha rexión moi concreta, non? Que era a gran maioría, non? Entón, claro, iso ten que estar presente. Non sei se en Buenos Aires tiveches oportunidade pois, de coñecer tamén a pegada galega que hai ali. sí. De feito, en Bos Aires eu fun como é, a Casa de Galicia, non me sale ahora o nombre, como é? Ai, Dios mío. Cual, O Centro Galego, o Sí, Centro Galego de sí, Bos Aires, que hoxe eu iba emocionadísimo da miña etapa da ESO e bacharelato, e chego ali e resulta que é un hospital e non me deixaron entrar. Ainda claro. estuven chormicando un cacho na porta e deixaronme así entrar un pouquiño, pero non puden entrar, porque hoxe é un hospital. Atopeime cunha estatua de Castelao paseando pola rúa tamén, Sí, sí, sí. bueno, sí que é verdad que ves pequenas cousas, e sobre todo na xente que o ten presente, che di como aínda de pequeno, falaban en galego, os meus avós de vez en cando, sí que é Sí, unha pegada importante, deixou unha pegada importante sí, a sí. emigración. E se quería que nos contaras, que me decías onte, non? Que tiveches aí unha experiencia con uns argentinos que agora están aquí, e contanos un poquinho eso. Sí, mira, pois foi na segunda viaxe que fixen, pedaleando, pois estábamos chegando ao Chaltén, que é un sitio bastante turístico, de turismo de montaña. Era o cumpleanos de miña nai, eu quería chegar a tempo para darlle unha chamada, e ali co cambio horario, bueno, había moito vento en contra, que é o problema que te atopas ali no sur, pero cando che digo vento, é vento de que non te podes casi manter en pé. En esto ven un autobús de frente, dá a volta e nos di que subamos, que nos achegan ata o Chaltén. Bueno, nos encantadísimos, un autobús camperizado, xa solo poder entrar en un, Claro. bueno, quedou aí a cousa. É como 3 ou 4 semanas despois, 1000 kilómetros ao norte, volvemos outra vez a estar no medio dunha tormenta horrible, escoitamos pitar por detrás. Miramos para atrás e vemos chegar o autobús. Nada, subimos, e coa tontería, quédense hoy, quédense mañana, quédense pasado, pois estuvemos entre 10 e 15 días convivindo con eles nun espacio tan amplio e ao mesmo tempo reducido como un bus. Claro. E bueno, foi unha experiencia brutal, despedímonos, adiós, ao pouco tempo, eles que se veñen para Italia, consiguen nacionalidade italiana, e se veñen para España. Nada, veñan para Galicia. E aquí están, vivindo na miña casa, comigo, somos unha familia agora, bueno, estamos aí empezando un proxecto de restaurar unhas casiñas vellas nunha aldea. A verdade é que cada vez que recordamos a historia se nos poñen os pelos de punta, porque é unha historia moi bonita. Dúas desconocidos que atopei pola rúa, pois están vivindo aquí comigo e son dúas persoas super importantes na miña vida. E seguro que xa enganchados completamente a Galicia, non? Bueno, estes días, despois de levar case un mes chovendo,
E preguntarme todos os días cando deja de llover, eu en abril, con sorte. Con sorte. Pois bueno, non están tan contentos, pero hasta ahora sí que estaban moi contentos e fora deso eu penso que están moi contentos aquí. Sí. Antes, bueno, de pasarse ao seguinte sitio, bueno, din por aquí, acabo de volver tamén de pasar un mes na Argentina, seguro que fala de Purmamarca, Jujuy, din por aquí, bueno, falan de que Argentina que está na ruína, que é moi fermoso, din por aquí na Argentina, dende o decenio do 1870 chegaron moitos italianos e galegos, por esa razón que o castelán rioplatense ten unha pronuncia moi particular. Sí, os lugares estes que comentas ti son no noroeste argentino, que é a zona esta montañosa, semidesértica, digno de ir alá. E, bueno, da situación económica, eu penso, de feito, creo que teñen eleccións este fin de semana, se non me equivoco, bueno, eu que sei, é unha catástrofe o que está pasando e o que vai a pasar. Pero, bueno, claro, é algo que teñen que, creo que, solucionar eles desde dentro. Nós desde aquí non podemos facer máis que acoller cos brazos abertos aos que escapen dali, porque realmente a cousa está como para escapar, por desgracia. É que tú imagínate, cando eu fun alá, a min por €1 dábanme 200 pesos fai un ano, e agora están dando 1000. É dicir, mira o que se devaluou a moneda. A xentiña que aforran pesos non ten nada, non ten nada de nada. De feito, é moi estresante. Eu preguntaba, pero vos como facedes? Que eu levo para facer esta viaxe anos aforrando. Non, aquí non podemos aforrar, temos que comprar cousas. Compro unha roda dun coche e cando necesito os cartos véndoa, ou merco unha bici, ou merco un coche. É dicir, non poden ter cartos, teñen que continuamente estalos movendo, comprando obxetos para cando faga falta o diñeiro, vendelos e quitar. É algo que hasta que estás ali e o vives, moi difícil de entender. Sí, a verdad que é unha situación moi complexa que xa vende moi atrás e que ten, bueno, solución moi complicada a curto prazo, non? Sí. Cambiando de sitio, outro que te quería preguntar, porque sí que, bueno, a min xa así dos vídeos que tes na canle son os que máis me gustan, non? E é do Irak. Estiveches no Irak, que, claro, é un sitio que non é como ir eso aquí a Italia ou Francia, non? Un sitio que ven neste século tivo xa como quen di dúas guerras, non? Unha comezou ese século, outro agora, bueno, máis recentemente con todo o tema tamén do Estado Islámico que lles afectou, non? E quería preguntarche eso, bueno, ti estiveches no Irak e logo estiveches na zona, creo que a zona norte, non? O Kurdistán está no norte, que digamos que é case un país independente, non? Entón, primeiramente, na parte do Irak, eso, como decidiches, pois, como dixeches, bueno, pois vou ir aquí, tomo a decisión e vou ir ao Irak, que é un sitio completamente descoñecido, sen apenas turistas, e como foi o proceso para poder chegar ali? Pois mira, eu non sei como me chegou unha noticia de que acababan de poñer a facilitar moito a entrada de estranxeiros poñendo un visado ou un arrival, que iso quere dicir que consigues o visado unha vez que chegas ao aeroporto. Non tens que tramitar prácticamente nada antes de ir. E dixen, uau, que interesante, porque acababa de pasar. Entonces eu decía, non, ahora mismo non creo que este entrando moita xente porque non houbo tempo. Compra o billete e non o penses. Eso tiña dentro da cabeza. Non o penses, porque como o penses, non o compras. Compreino. E quedou aí, de lado. E segundo se iba chegando a data, eu seguía sin mirar nada, sin ler nada, porque era como, non quero afrontar isto. Deixo aí. Pero a data achegouse. Achegou. E nada, marchei asustado, foi o lugar o que máis asustado fun con diferencia, xa non só polo medo a miña integridade física, senón o idioma. Eu nunca estuvera nesa zona do mundo, non había estado en Irán, nin en, non sei, os países que hai por aí ao alrededor. Bueno, sí, nin Libia, bueno, ningún país, Afganistán, Siria, etcétera. Siria, exactamente, sí, Libia, onde me iba eu. Bueno, entonces estaba asustadísimo, pero xa comprar o billete non había volta atrás e fun, alá marchei. Que pasa? Que a xente dali é super hospitalaria e non están acostumbrados ao turismo. Entonces, claro, aínda non teñen esa picardía de quitar un proveito económico do turismo. De feito, lembro que había un grupo de Facebook
para os 4 que íbamos alá, un alemán, un español, e calquera pregunta que fixeras, ao momento tiñas 10 personas dispostas a axudarche a irte a buscar a donde fora. Foi unha experiencia brutal a nivel eso, que che decía, a nivel... Ai, que se me cortou a palabra. Sí, coa xente, non? Coa xente, sí, coa xente. Porque eu pasei días e días sin pagar por comer, porque non me querían cobrar porque era estranxeiro e querían que tuvera unha boa opinión deles, que contara fora de Irak o boa que era a xente ir aquí, non me cobraban. Fixen autostop varias veces e me recolleron sin problema, invitáronme a casas a comer, a dormir. Ao final xa había que tiña que rexeitar, porque claro, o proceso de que te inviten nun lugar destes, tanto en Irak como en Irak a unha casa, é que tú chegas á casa, cansadísimo de pedalear todo o día, sabe Dios cuántos kilómetros, e para eles é unha festa. Entonces chaman os veciños, os familiares, os primos, e ven todo o mundo e todo o mundo te quere coñecer e todo o mundo che fala en árabe, ainda por riba. Claro. E dan as 12 da noite e dá 1 da mañán e aí nadie te entra a hacer de ir deitar e tú levantaches estas 8 da mañán e estás reventadísimo. Entonces, claro, as primeiras veces é moi guai porque te están metendo na súa casa e ves como viven e che contan e tes acceso a unha parte como moi íntima deles. Claro, Pero cando xa te quedaches en 7 ou 8 casas, que alá si queres podes te quedar todos os días nunha casa a dormir, xa empezas a rexeitar. E a min esa hospitalidade sorprendeume sí. moitísimo. O sea, que o trato é moi bon, moi cercano e logo supoño que os precios son tamén moi económicos, non? Sí, por suposto. Mais alá de que, aínda que teñas que pagar polas cousas, os precios son baratísimos. Tú podes comer na rúa, eu sempre como na rúa. Despois te vas a un restaurante, é un poquinho máis caro. Pero por 2, 3 euros, cheguei a comer por menos d'1 euro. Sí, comes. E comida moi boa, E a pegada da guerra supoño que segue moi presente, non? No día a día. Sí. Eu tardei en poder non, en saber hasta onde preguntar, porque claro, é moi difícil cando chegas a un sitio saber que temas podes tratar, porque tú non sabes hasta que punto esa familia lle afectou a guerra, hasta que punto... claro, a pegada foi tan forte como que en Mosul, por exemplo, a xente vive nunha cidade que está totalmente destruída, polo menos o casco antigo, e tú entras nun local a comprar eu que sei, calquera cousa, e está apuntalado, con paus, estáse caendo o teito, non teñen ventanas, non teñen... É dicir, a vida, fan unha vida normal en unha cidade totalmente destruída. Claro. E iso é como moi... E que sonríen, e están contentos, e a min chamoume moito a atención. Tamén me cadrou de pasar sin querer por un campo de refuxiados sirio na bici. Entonces, claro, aí xa tes a pegada da guerra tamén do país do lado. Claro. Bueno, aí tamén foi moi... Eu aí sentime un pouco, non estuve moito tempo, nin gravei prácticamente nada porque me fixo sentir moi mal. De feito, toda a xente que vivía nese campo de refuxiados montase como unha cidade na que teñen as súas tendas, na que teñen os seus mercadillos, na que intercambian cousas por outras, e veslle moi poucas posibilidades de sair de aí, prácticamente nunca. Eu dicía, esta xente cando vai salir de aquí? Vive aquí, sí, as ONGs traenlle aquí alimentos, pero non vexo a nadie que este fomentando por dar estudios a estes nenos, enseñarlles... fíxome sentir tan mal que me marchei rápido. E si a pegada da guerra, claro, é moi recente, pero estánse repoñendo, Sí. E que tal, por eso que diste, bueno, se están repoñendo, inda ali hai pouco, non? Que tamén hubo, ali tiveran xa hai un tempo o cambio de goberno, que parece que estaban avanzando económicamente, que a seguridade estaba mellorando, non? E sí que, bueno, o gallá, porque ao final é un país que non levanta a cabeza dende hai moito tempo. E non sei como tamén, como é, porque ao final o Irak é un deses sitios, non? Que tamén é un berce da civilización. Entón, como a nivel arquitectónico, cultural, un pouco como viviches? Sí, mira, a min recordábame moito a Exipto.
É dicir, cando vamos a Exipto ver todos estes xacementos arqueolóxicos, pois Irak recórdame un pouco, porque ten ruínas de cidades importantísimas por todos os lados, e moi ben conservadas moitas delas. Entonces, en ese aspecto, recordoume moito a Exipto, pero sen o turismo masivo que hai en Exipto. Por eso a min agora me parece un momento bastante bo para ir a Irak. Eu sei que moita xente, eu digo yo a moitos amigos e lles recomendo ir, e sei que non sona como un lugar moi arriscado, pero eu sentinme seguro de verdad. O único, bueno, no, tampouco vou a mentir. Eu sentinme seguro, pero sí que é verdad que o exército está moi presente nas rúas, hai tanques, hai controles militares cada 2x3 que é un auténtico inferno, porque, claro, cando eu fun non había prácticamente turismo e de repente a quen paran sempre? O que vai nunha bicicleta cunha mochila atada detrás cunhas bridas que non saben nin pa onde vai, entonces cada pouco, eu algún día crucei máis de 10 postos do exército e te paran e chaman a alguén e chega alguén e che pregunta a onde vas, de onde ves, ese alguén chama a outro alguén, pásate por teléfono con alguén que fala en inglés, nunca sabes moi ben que vai pasar, a veces non te deixan continuar, tens que volver para atrás, todo isto en bici. Buscar un camiño alternativo, encontras outro posto de vigilancia, igual te deixan pasar ou non, era como moita incertidumbre, sobre todo indo na bici. Pero sí que é verdade que a nivel seguridade, eu cheguei ao punto de ir a unha cidade sagrada, deixar a miña bici na entrada da cidade, ca carteira, cos documentos, pensando que os tiña no bolsillo, quedaran na bici, con todo na bici, pasar a bici ali arrimada a un árbore todo o día, eu volver á noite e estar todo ali perfectamente. É dicir, eu non creo que vayan a roubar a nadie, nin a... Pero sí que é verdad que se non estás acostumbrado a ver esa presencia do exército nas rúas, impón moito. Impón moitísimo. Pero bueno, eu creo que é un sitio que se pode ir perfectamente e que vai a sorprender para ben. A xente que lle guste a historia, sí. Vai flipar. E xa dentro do Iraque, pero falábamos antes eso do Kurdistán, tamén estiveches, non? De feito, nun dos teus vídeos, creo que era o vídeo, era en Erbil, creo que era, na capital, que falábase que era algo radicalmente distinto, non? Co que viras no Iraque, que era como outro país, non? E un pouco como foi a túa estancia ali. De feito, teñen un visado diferente. Tú cruzas unha fronteira na que necesitas visado, na que che sellan o pasaporte, cambia o idioma, é dicir, eu crucei a fronteira e seguía usando o traductor en árabe e a xente non me entendía. Ostras, que estarei facendo mal? Claro, usan o curdo, que é un idioma totalmente distinto, e néganse a falarche en árabe, aunque algúns supoño que sí que saben. E bueno, de feito, a zona de kurda, os kurdos están, creo que son en 5 países, pois en Irak é onde gozan de máis independencia. E, de feito, toda a guerra esta que hubo ora fai uns anos non lle afectou demasiado. Aí non chegaron. De feito, en plena guerra, tú podías viaxar ao Irak do Norte e non ter problema ningún. É unha zona moito máis montañosa, é unha zona máis verde, co sur é totalmente desértica, hospitalidade igual que abaixo, son super hospitalarios. Que máis podo destacar? A nivel igual xacementos arqueolóxicos non teñen tantos, pero a nivel paisaxes é moito máis bonito. E a cidade, a capital, moitísimo mellor conservada, non? Quer dicir, eu polo menos nos vídeos que tiñas, daba a impresión eso, que era como unha cidade, o sea, limpa, restaurada, o sea, daba unha impresión tremenda. Sí, o centro sí. E a presencia policial e do exército nas rúas non é tan grande. Porque a min o que me pasaba en Bagdad, por exemplo, é que miraba en Google Maps e dicía, aquí hai unha mezquita bastante grande. E chegabas e estaba todo vallado con alambre de espiños, non podes entrar. Bueno, pois veña, vou descansar hasta este parque. Chegabas, todo vallado, alambre de espiños, non podías entrar. E no norte eso non pasa. É dicir, tú moveste libremente por calquera sitio, sin problema. E iso a min fíxome estar moito máis tranquilo e pasalo mellor. Claro. E entraches e saíches dende Bagdad, non? Fun, cando cheguei a Bagdad, a min impresionoume moito, érame super difícil moverme, esa presencia que che digo do exército como que me impactaba moito. Entón, unha mañá, tomando o almorzo, busquei un billete ao norte e dixen, vamos ao norte.
10 minutos máis tarde estaba recollendo as miñas cousas e indo cara ao aeroporto a coller un avión para o norte. E despois para o sur xa baixei na bicicleta. Bueno, alégrome moito porque eu estuve moito máis tranquilo no Claro, norte que no sur. Sí. O sur impón un pouco. claro, claro. De feito, bueno, o que comentas estáme lembrando pois a xente que coñezo que estivo hai non tanto en Irán e tamén en Siria, non? De feito, no caso de Irán, sí que a xente que coñezo falaba que, bueno, que a seguridade era total, que a xente que te axudaba en todo momento, que quería eso, pois, ser amigo teu, axudaban en todo, comías moi barato, uns xacementos arqueolóxicos super ben conservados, non? E no caso de Siria, ademais, a xente que coñezo que estivo en Damasco recentemente falaban de eso, que arquitectónicamente moi bonito e logo tamén con unha liberdade religiosa que non bueno, que non se ve dende aquí, non? Que eso podías ver, especialmente en Damasco, falo, en Siria. Sí. Que había como moitísima máis pluralidade de religións, eso, pois, moitísimas mulleres sen o velo, o sea, que era como moito máis semellante, digamos, aquí, pero que había, pois, eso, que nun barrio podías ter cristiáns, musulmáns, etcétera, non? Entón, lembrame un pouco, bueno, non sei, no caso do Irak e Kurdistán, se tamén notaches un sitio a outro en cuanto á liberdade religiosa. Sí, de feito estiven no norte nunha cidade que se chama Lalish, bueno, unha cidade, é como un complexo de templos, donde hai unha relixión que se chama yacidismo, se non me equivoco, Sí, yacirís, o pobo sí, yacirí, sí. sí. Bueno, a priori sí que sufriron moito durante a guerra, pero agora aparentemente viven en paz. E tamén estuve nalgunha zona cristiana, de feito, lembrome que a miña peor experiencia en Irak foi con un cura cristiano, a única mala experiencia que tiven. Eu estaba no medio da nada en bici, funlle pedir, eu entrei na iglesia, xa estaba montando ali o meu tenderete e veume a botar. E eu, por favor, déxame quedar aquí porque que non teño onde dormir e vai chover de noite e non tiña tenda de campaña. Claro. Non, a mí eso non me importa, fora de aquí. Bueno, ese día tocoume dormir nunha obra abandonada por aí adiante. Foi a única mala experiencia que tuve cun cura cristián. Pero bueno, quer decir, era un pueblo cristián que vivía aparentemente sin ningún tipo de non sei, de restricción. Sí, E sí, sí. non vin eu estuve en Ramadán, aínda por encima, e bueno, vías de vez en cando a xente fumando, a xente bebendo, non eran demasiado extremistas. Sí. Xa mudando, a min a verdade gustaría preguntarche moitísimo máis do Irak, pero bueno, e a xente que nos está a ver, pois animala a ver a súa canle de YouTube que tedes aí en común a volta, é unha serie de vídeos sobre o Irak. E quería preguntarche tamén, volvendo a Latinoamérica, que me sorprendeu, tes un vídeo, unha entrevista co expresidente Mujica, non? Entón, como foi para falar con el, para dar con el? Bueno, non sei se tamén estiveches coñecendo Uruguai. Sí, estive unha semana. Eu non iba para Uruguai, conocín a unha rapaza en Argentina, invitoume a ir á súa casa e nada, alá fun. E resulta que Mujica donou unhas terras ao lado da súa casa nas que se construíu un colexio. E a min parecíame moi, eu son profe, entón sempre intento visitar algún cole cando vou por aí. E dixen, sería moi interesante. Pois convencín a esta rapaza, pedí un coche prestado, que tuven que conducir, que pasei un medo tremendo, e fomos coñecer o cole. E o cole está ao lado da casa. Entonces, nada, acercámonos así un poquinho a esta porta, hai un garda de seguridade, mira, non estará por aí, pero de broma, non estará por aí o expresidente. Non, nada, fomos a coñecer o cole, estuvemos toda a mañán, e cando tal ven o garda dentro do cole, e dime, gallego, el Pepe lo quiere conocer. Eu quedeime negro, blanco. Ostra, E sí. ela fun, vetoume á casa, de feito, el cando fai as entrevistas suele facelas así como nunha garita. De feito, a última vez que estuvo Jordi Évole foi no mesmo lugar no que estuve eu. Sí. El recibe estranxeiros, de feito, non fixo unha excepción comigo. Estuvemos charlando tranquilamente unha hora e pico, bueno, charlando, eu escoitabo así, cos ollos abertos, porque Claro. me parecía tan impresionante poder estar con unha personaxe desa índole, en persona, falando, escoitando. Eu tiña as miñas dúbidas de se Mujica
era así ou era unha personaxe un pouco creada. Sí. Non, eu cheguei ali, estaba cos pantalóns de pana, con as botas de goma e con un... É dicir, é tal cual o mostran en televisión. E foi unha experiencia moi espectacular. E aparte, non sei onde lin, se foi na Canle ou no Instagram, non? Que sí que che dixo, non? O sea, facendo referencia de onde estigue, como que fai un galego por aquí ou algo así, non? Que che dixera, pode ser? Sí. De feito, dicíalle, pois mira, recórdame moito Uruguai a Galicia, que hai moito verde e moitas vacas. E dicía, non me acordo como foi que se me salín dali así como tan emocionado como que se me borraron certas cousas. Pero sí, estivemos falando de Galicia un rato, estivemos falando da situación, bueno, que había aquí política e económica naquel momento, da que había ali, como el me contou, non? Como el cando chegou a presidente, tú chegas cunhas expectativas e prometes moitas cousas, pero tú cando chegas a presidente chocas contra moitas paredes que non podes derrubar. As leis como presidente telas que seguir, e como el moitas cousas que prometeu non fixo porque non llo permitiron. O único que ele intentou, que me decía, era que as embarazadas, como era? Quero dicilo ben, que as embarazadas tuveran unha boa alimentación durante o seu embarazo, que foi como a súa máxima loita. Sí. Pois bueno. E que interesante. Aparte, xusto no Uruguai, bueno, hai moitísima ascendencia galega, e ali está a radio en galego que leva máis tempo emitindo, que é unha radio que se chama Sempre en Galiza, que é unha radio en lingua galega, que leva emitindo pois máis de 70 anos sen parar. Eu creo que falaban que era eso, a radio en activo máis antiga, non? Que é unha pasada. Que de feito é un proxecto que quero traer por aquí pola Canle tamén para falar con eles. Sí, e non sei que tal é o Uruguai a nivel país, non? Porque eu escoitei de todo, de xente que decía que a nivel paisaxístico impresionante ou xente que decía que é totalmente horrible. A ver, eu viña... Dime. Non, digo, para gustos, claro. Claro, sí, eso sempre. Eu viña de Argentina, que eran unhas paisaxes tan de película que cheguei ali e eso certamente non o hai. Teñen unha costa moi bonita, a miña capital pareceume moi agradable, o interior conocín pouco, claro, é que eu estuve solo unha semana, entonces é un pouco difícil opinar de Uruguai como país, porque estuve en 3 sitios. E nos 3 sitios que estuve, un é Cabo Polonio, é un sitio moi especial, con unha enerxía moi especial, onde a xente vive sen auga, sen luz, onde a xente vive, cada un chega e monta ali a súa caseta e vive ali, de forma un pouco independente, é así moi hippie. A min é un sitio que me transmitiu unha paz e unha enerxía tan... Non hai carreteras, chegas andando, entonces hai sitios, pero claro, non tes ao mellor esas fotos espectaculares que subes a Instagram e a xente flipa, non. Pero sí que é un lugar ao que eu volvería. Sí. E xa, bueno, pasando a outro sitio máis tamén, porque me sorprendeu, non, que, bueno, en África, pois moita xente adoita ir pois a Marrocos, a Sudáfrica, hai xente que, bueno, que pode ir a Kenia, etcétera, non? E ti fuches, eso, a Gambia, non? Se non me equivoco. E un pouco, por que decidiches ir a este sitio? Como foi o proceso para chegar ali e que te atopaches? Pois non me acordo exactamente porque eu creo que supoño que algunha reportaxe linde algo é como cando se me pon un país por diante e non sei absolutamente nada del, créame moitísima curiosidade, sí, moitísima. E entonces eu propuxenlle unhas navidades ir a Iria. A Iria dixo, non, ni de coña, de ir a África, que imos ir a Gambia, Dixenlle, bueno, e se consigo, pero de broma, se consigo os billetes gratis, ves? E díxome, sí, e consigo uns billetes gratis. Ala, fomos. O bo é que se fala inglés, entonces é un pouco máis sinxelo moverte por ali. E era así a primeira viaxe que facía fora de España en bici. Mercamos unha bici ali nun mercado, pero unha bici bella, non te creas tú que... E nos botamos a pedalear. É un país super llano, é un país super pequeno, é dicir, ten un río duns 400 kilómetros e 30-40 kilómetros para cada lado do río. Acabouse. Super tranquilo. Claro, é un pouco diferente da África que eu conocía, que era Exipto e Marrocos. Aí xa é África negra, na que hai nenos descalzos, hai xente descalza, hai xente...
Pero aún así son moi hospitalarios, ojo, porque a nos Sí, invitaronnos a comer moitas veces, de feito, non me gustaba moito, porque tú non sabías se esa xente, unha vez que tú te ibas, lle quedaba para comer. Porque eles poñencho mellor a ti sempre. A única silla que había claro, na casa poñenche a ti, o único plato que hai na casa poñencho a ti, e eles depois comen todos ali alrededor da bandexa. Sai 2 cachos de carne, ti comes un, e o resto da familia come outro. Entón, a mí facíame sentir moi mal. Pero é un país que para descubrir a África negra moi recomendable. Non ten eses grandes animais, non ten elefantes, non ten xirafas, non ten, eu que sei, mm, rinocerontes, pero eso tamén dache o plus de que te podes mover máis tranquilamente en claro. bici ou en transporte público. É moi pequeniño. Eu, para alguén que se sinta así un pouco aventureiro, 10, 12 días, Gambia, ten unhas playas moi bonitas, que non son nada conocidas, ten algún xacemento así arqueolóxico. Eu recomendo, é un país que recomendo moito, sobre todo por Que esa tranquilidade. sí, sí, sí. E que sería o principal ali para visitar? É a nivel de natureza, arquitectura, Mira, a xente que vai, o turismo que ten, que suele ser alemán e creo que inglés, van á costa. Ten unhas playas moi chulas e por moi pouco diñeiro podeste quedar, se che gusta o tema hotel, en hoteles de que aquí serían para min inaccesibles, ali por moi pouco diñeiro podeste quedar. Entonces ten unha costa moi chula. Si que é verdade, isto é a parte B, que non sei se chegou a mostrar nos vídeos, que hai moito turismo sexual. Entonces claro, van moitos europeos alá, pois á caza do chavalito ou a chavalita. E tamén o notas que eles tamén están á caza do turista, porque claro, para eles enganchar a un turista implícalles cambiar a súa vida, vamos, 180 graus. E claro. sí que o ves, e sí que na costa un pouco te atacan coa intención de bueno, de Sí, sí, escapar dali. E despois se te vas cara ao interior, todo o que é ao lado do río, atopas un montón de aldeiñas polas que non vai demasiado turismo, que son moi chulas porque é como estar nun documental destes que botaban antes en la 2. E sí, ves esas casas de barro cos techos de palla, ves eses nenos descalzos xogando 50.000 nenos pola rúa, ves esas galiñas, cabras e vacas que están ali vivindo coa xente, ves eses baobabs enormes. E claro, iso faite sentir como dentro dun documental. E o claro, dito, ao non haber turismo, non nadie che pide diñeiro, bueno, si, no, perdón, sempre che piden diñeiro, pero non son moi pesados co diñeiro. claro. Porque iso é algo que se hai que acostumbrar. Eres blanco, polo tanto eres rico. E realmente ao lado deles eres rico. Entón vanche pedir diñeiro sempre. Hai os que lle dis que non e te deixan tranquilo e cambian de tema, e hai os que lle dis que non e insisten, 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 insisten. Entón, na costa ao ver máis turismo, tes máis destes que insisten, e no interior, pois non hai moito problema. Transporte E pa público guai, furgos, barato, regalado, sempre hai así algún sitio onde quedarse, rollo como campamento, casitas, lodge, lle chaman en inglés, que son como casiñas pequeniñas, como cabañitas, baratas. Así que é un destino a plantearse, porque sí, sí, sí. volver dali co espírito aventureiro a tope. Sí, sí, sí. E que tal de, bueno, a nivel de lingua, porque supoño que tamén ali, como en tantos sitios de África, haberá distintas linguas, non? Como te comunicabas ti, que lingua sabía, e tamén un pouco, pois, eso, a gastronomía, non? Sí, eles falan 4 ou 5 linguas en función da zona na que te movas, pero casi todos falan inglés. Despois teñen, agora non me lembro dos nombres, bueno, non me lembro agora, pero teñen varios, pero casi todo o mundo, sobre todo a xente máis xoven, fala inglés, porque foron colonia británica. Entonces, para comunicarse non hai moito problema. Para comer, se che son sincero, a mitad do tempo non sabía nin o que comía, porque tú pídeslle, eu que sei, eu chego e pido isto, é o que me poñen eu como, e a mitad das veces non sabes nin o que comes. Pero comín bastante ben, que conste. Teñen o río, entón hai moito peixe, e Claro. eu comín bastante ben, mellor que en Arxentina. Sí, sí, sí. Em,
E logo tamén, algo que che quería preguntar, vou facer dúas preguntas nunha, e é como foi a túa experiencia no Brasil e en México, porque tamén, se non me equivoco, podeches estar por zonas menos turísticas, especialmente en México, que ademais chamou a atención, non? Porque de México, bueno, a xente cando vai con todo pechado, ou a xente que incluso que coñezo que viviu ali, sempre no, ali nunca saias ao circuito dos sitios máis céntricos, non vai ti só polo país, porque sí que podes pasar moi mal, non? Entón, como foi esa experiencia en ambos Mira, países? mira, eu cando me fun a Brasil, pero máis ainda cando me fun a México, a presión que eu tuven na casa, que bueno, o papel de miña nai tamén, ojo, o papel do mal que lo pasa e é totalmente comprensible, porque, Claro. bueno, pero quero dicir, a presión que tuven de seguridade, estás ben, estás seguro, a onde vas? E mira que tal, e mira que cual, e me poñían 50.000 millóns de casos, este mataron, este secuestraron, isto, eu iba un pouco, aunque non lle fago moito caso a eso, afectache. Bueno, a única persona que escoitei que mataron foi xusto en Tulum, que é un sitio super Sí, turístico, que mataron 2 días despois de andar eu por ali. Eu cheguei e entrei por Cancún, porque é a zona máis barata para voar a México. Pareceume un sitio horrible, horripilante. Aínda por encima teñen unha plaga de sargazo tremendo, polo que non podías case nin ir ás praias, porque era como montós de esterco por todos os sitios. Eu vía os precios que pagaba a xente, sobre todo cando me volvín que eu xa sabía moverme. E vía que eu ao mellor fora a un sitio por 3 euros e que a xente lle cobraban 50. Por qué? Porque tamén hai un pouco de negocio en provocarlle medo á xente. Porque se tú tes medo, vas a pagar unha excursión e se tú non claro. tes medo, vas coller o transporte ou autobús e ir e non che vai a pasar seguramente nada. Entonces hai un negocio do medo en moitos sitios. En México vino moi claro. Eu penso que fomentan que os europeos teñamos medo para que lles paguemos as excursións. Pero, bueno, pasan cousas, sí que é verdad que non é tan tranquilo como me gustaría decir. Pero, non Por sei, que sitios estiveches? Por México? eu estuve en 3 meses, entón fixen como un círculo, saín de Cancún rapidamente, ata a cidade de México, subín e volvín baixar facendo un círculo. Estuve no estado de Chiapas, estuve no estado de Tabasco, que me encantou e que recomendo a todo o mundo. De feito, cando estaba na cola para o autobús, dinme, señor, no, mira, el autobús para donde iban todos os turistas es allí. E eu, no, que vou para Tabasco. Que era o único que iba para allí. Pero é unha zona moi chula. Estuve en Veracruz, que é un estado chulísimo, precioso, Yucatán, ai, Dios mío, Yucatán tamén está bastante ben. Un par deles máis que agora non me lembro, son para os nombres así un pouco malo. Bueno, eu se lle tuvera que recomendar a alguén que lle apetezca ir a México, que non queira arriscar demasiado a vida e que queira estar a gusto, igual Chiapas che ten selva, montaña, esa cultura indíxena, non, que tanto mola e que o teño moi presente no día a día. Recomendaría Chiapas, a nivel todo, paisaxes e xente. E Brasil foi algo parecido a México tamén, todo o mundo aquí me comeu o coco con todas as atrocidades que me iban a pasar en Brasil, non me pasou nada, e mira que me olvidei a mochila, cos cartos, o pasaporte, o dron, tirada por aí varias veces e nunca me roubaron nada. Eu tamén suelo ter sorte. Bueno, aí estuve na cidade en Río de Janeiro, que foi a cidade máis bonita que eu vi nunca na miña vida. Tamén lle recomendo a todo o mundo que queira facer así unha escapada dunha semana e queira ter así unha primeira incursión en Brasil. Río de Janeiro é espectacular. E eu despois fun ao Amazonas. E dende aí baixei todo polo río ata chegar á costa. Parte polo río e parte por estrada. E claro, aí, se eres unha persona aventureira, estás na túa salsa, porque tú imagínate que de repente chegas á selva amazónica. Que pasa? Que, claro, a selva depende se é unha zona de selva bella ou selva nova. Se é selva nova, a vexetación é tan espesa que non ves nada, nin te podes tampouco meter a nada, porque é como está todo moi pechado. Para ver Claro. animais non é o mellor do mundo o Amazonas, a verdad. Porque
hai moita vegetación, os animais están escondidos por aí, e tú para conseguir ver algo é moi complicado. Pero, bueno, a nivel paisaxe, a nivel, eu que sei, esa sensación que tes dentro de te estar movendo por ali. Eu teño moito medo ás serpes. Se tes medo ás serpes, vai igual, porque non é tan fácil velas como se cree. E despois xa na costa, onde desemboca o Amazonas e baixas, hai un par de sitios que eu teño que recomendar, porque non sei por que non son maravillas do mundo, que un se chama lençóis marañenses, que son como lagoas que se forman no medio dun deserto. Entonces, cando chove, fórmanse lagoas entre as dunas de area, e cada lagoa ten unha cor diferente, ten unha forma diferente, e dos sitios máis bonitos que eu puiden ver nunca. Eso está na costa de Brasil, onde desemboca o Amazonas. E claro, eu que sei, Brasil é un sitio para ir 10 ou 15 veces, non... Eu estuve nun cochiño moi pequeniño, só estiven un mes. Claro. Pero, bueno, esa parte é moi asequible, é moi barata, é moi tranquila. Eu a zona esa do Amazonas a recomendo. Quitando a capital do estado do Amazonas, que se chama Manaus, é o único sitio no que eu sentín medo. É a única cidade na que eu estuve e miraba todo o tempo para atrás, non saín prácticamente de noite, sentíame inseguro, non me pasou nada, pero sentíame inseguro. Penso que sí que ali pasan moitas cousas. Pero, bueno, quitando eso, non, o resto tranquilísimo. E no caso de México, non tiveches momentos esa sensación de inseguridade ou non? Sí, mira, por exemplo, eu lémbrome por Tabasco, eu movíame, sempre me movo da forma máis barata posible. Se non é en autostop, se teño que pagar, fago da forma máis barata posible. Son moi cutre para iso. Entón, por forrar 2 euros, métome 5 horas máis de viaxe. Pero, bueno, eu movíame nuns buses moi baratiños e sempre iba para a traseira, porque estaba vacía, eu iba coas mochilas e me era moi cómodo. Pero me chamaba moito a atención que nunca nadie iba para a traseira. E acórdome un día, un rapaz cun, non sei que droga tomara, pero iba moi mal, se senta ao meu lado, cando estaba casi todo o autobús vacío. E a min iso chamoume moito a atención. E sempre estaban como os asentos soltos. Non lle fixen moito caso. E un día, indo cun señor, baixábamos os dous no mesmo sitio, vexo que onde se sentara na traseira, levanta o asiento e saca un fardo así de grande. Non sei exactamente o que tiña dentro, pero, bueno, nada bo. Saca un fardo así de grande, me mira, así como con cara de poucos amigos, o garda, e se baixa. Eu digo, ostra, mira porque non viña nadie para a traseira. Tú imagínate que sube a policía e debaixo do meu asiento vou con un fardo destes, como lle explico eu que pintas aí? É dicir, pasan cousas. E en ambos sitios, que tal de gastronomía? Porque ten que ser moi bo, non? México ten que ser impresionante, non? Sí. Eu, cando fun a Brasil, acababa de empezar a comer carne. Entonces, claro, eu estaba que comía un trozo de carne e me sabía. Comen moito, comen, para min, bastante ben. Hai un modelo que é como que vas a comer e tú cobranche o plato. Podes botar nese plato todo o que che colla. Entonces, eles vanche a cobrar o mismo, botes 3 cousas que enchas o plato hasta arriba. Entonces, claro, aí montábame cada festín. E, pois, en México nunca, en 3 meses, cociñei. Fixen unha tortilla un día para uns amigos. Nunca cociñei. Almorzaba, comía e ceaba fora todos os días. E o que si, bueno, acaba hasta aburrindo un pouco de que todo envolve nunha tortilla. Nunha tortilla, nun destes que envolven eles os tacos. Nunha fajita deses. Unha fajita, sí, creo que eles chaman de tortilla, pero comín sempre fora, de un estado a outro cambia moitísimo a gastronomía, hai máis catacos, a verdade, teñen as súas potaxes, teñen as súas cousas, e comín moi ben, foi onde mellor comín do mundo en México. Sei que sona moi cliché, pero é verdade, eu comín moi ben e moi barato. E ali o que máis destaca, supoño, é o turismo en natureza e logo tamén, bueno, arquitectónicamente, non todo o tema de civilizacións, non? Sí, mira, tú tes as 2, 3 zonas arqueolóxicas super coñecidas, como é o Chichén Itzá e tal, que se queres ir vai, eu sei que alguén que vai a México vai ir ver o Chichén Itzá, porque é unha maravilla do mundo, por moito que eu lle diga que non vai ir igual. Pero despois hai moitísimas ruínas, moitísimo máis bonitas, nas que non hai ninguén, porque
os turistas somos así, dásenos a todos por ir ali e imos todos ali. Fartaste de ver ruínas arqueolóxicas, zonas arqueolóxicas prácticamente gratis, prácticamente solo, no medio da selva, con monos aulladores por ali ao arredor. Claro, non é tan fácil chegar, tens que ir con máis tempo, pero se eres unha persona que lle gusta eso, eu estuve creo que foi en 12. De feito, a miña viaxe continuaba cara a Guatemala. En Guatemala hai ruínas arqueolóxicas tamén espectaculares, pero estaba xa como un pouco saturado. Eu deixei para outro momento e me viñen nese caso, onde me viñen? A Estonia. Do Caribe a Estonia en inverno. Pero se a quen lle gustan as zonas arqueolóxicas no sur, hai a patadas. Sí. E despois, bueno, unha vez que te vas a sitios máis pequenos, a seguridade é moito maior. De feito, lembrome nun lugar que me dicían, isto creo que era era aí entre dous estados e non me acordo como se chamaba o pueblo. Igual ainda me ven. É que teñen uns nombres tan rarísimos, Tlacotucalpetec, cousas así, entonces claro, despois para acordarte. E me dicía un señor, preguntaba yo pola seguridade, dicíame, non, aquí non hai problema, tiñamos 2 malandros aquí que se dedicaban a robar e le cortamos os dedos. Pero, literal, cortaron os dedos. E dixo, ahora non roban, ahora piden. É dicir, ali nos pueblos non se leva moito o de roubar. Entón é bastante seguro. E en que outros, ahora xa non vamos entrar máis, vamos entrar na parte final, non? Pero que outros sitios así estiveches que se saen un pouco por fora do habitual? Vouche preguntar logo por Rusia, pero que sitios estiveches, non? Que diste, bueno, pois isto non é o habitual no turismo, que te sorprendeu? Pois mira, sen vir de Europa, o que che decía antes, Estonia sorprendeume moito. A capital pareceume super bonita, é como estar nun conto. Sí, non? E sobre todo se vas con neve, porque para min eses lugares con neve teñen como moitísimo máis encanto. Eu fixen un viaxe dun mes a Estonia, Letonia e Lituania e me sorprenderon e me encantaron a partes iguais as tres. Pero Estonia, se teño que escoller unha, quedome con ela. É un sitio que non é caro, que non temos moi lonxe, que é seguro e que é interesante, que non vai moita xente, ou eu non teño escoitado moita xente que vaya. De feito, un amigo pasoume outro día, estuvo en onde foi? En Lituania, creo que é, na capital, hai unha zona, un barrio, que se autoproclamou autónomo. E entonces puxeron as leis en 20 ou 30 idiomas, e un dos idiomas é o galego. Teñen as leis desa zona escritas en galego nunha placa na rúa. Sí, penso que vira eso, sí. Sí, chamou moita atención. É unha zona que teño ganas de ir, a parte de Estonia, que sí que xa puiden ler varias veces, non? Que dicían que era moi bonito, moi seguro, e a parte, bueno, xa Europa do Leste en xeral, agora cada vez menos, non? Pero sempre tiña así a fama, pois, que non é moi seguro, que non hai moito que ver, non? Eu, por exemplo, que xa, bueno, estivera en Hungría, en Eslovaquia, bueno, logo xa posteriormente tamén en Rusia en 2018, que sempre decían, bueno, porque en Rusia non vas a entender nada, e ali é todo igual, é moi feo, e a comida moi mal, e a xente moi mala. Eu, sin embargo, creo que foi a miña mellor viaxe, aparte foi en agosto, tive moi boa temperatura, coa xente moi ben, comín ben, porque ademais en Moscú, claro, tes comida claro, porque Rusia é un país con moitísimas culturas, gastronomías, linguas, entón, de todos esos países que conforman a Federación Rusa, ali tese todo. Entón, claro, xeorxianos, kazajos e todo, non? E a nivel gastronómico moi ben, e logo, claro, a cidade, tanto, bueno, eu estive en Moscova e San Petersburgo, pareceronme moi bonitas, e sí que é certo que había cousas, non sei que opinas ti, pero tal que ti estiveches, como pensaba, de todo moi grande, moi monumental, pero moi ben cuidado tamén.
Sí, a min en Moscú chamoume moito a atención o tamaño das cousas, e que todo Sí, era, pero o grande, cada plaza era como o Carballiño enteiro. Eu alucinei sí. e gustoume moito esa Rusia comunista, bueno, comunista, o que as pegadas que deixou. O que lle queda, sí. Exactamente, porque está enterrado ali Lenin enfrente a un centro comercial Sí, enorme. Entonces, bueno, pero sí, en San Petersburgo, claro, é a outra parte, a parte bonita, a parte máis non pija, bonita, non? sí, como máis pija, Sí, máis señorial, por así decir. Eu ali, de feito, se nos ve xente menor de 30 anos, a Xunta, ou polo menos facío antes da pandemia, que a pandemia paralizáronse moitas destas cousas, organizaba uns campos de traballo, que eu estive facendo un campo de traballo en Rusia, era xestionado pola Xunta. Saca un montón de prazas para un montón de sitios. Cataluña e Galicia eran os que máis prazas tiñan. Por moi pouco diñeiro podes ir, daquela eran 100 euros. Eu paguei 100 euros por ir a Rusia de días. Pagas o sí, viaxe, sí. pero despois o que é ali, a estancia, pois estará subvencionada, supoño, non sei como vai. E se chaman eso, campos de traballo internacional. Eu estuve vivindo 10 días nun monasterio ortodoxo en San Petersburgo e foi unha experiencia, imagínate tú, brutal. E foi gracias a estes programas da Xunta, campos de traballo. Sí, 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 sí. No, ademais, eu, por exemplo, no caso, non sei, bueno, de Moscova a San Petersburgo fomos no este que lle chaman o tren vermello, que é un tren soviético antigo que xa é moi antigo, que vas por toda a noite, non? Sí. E foi unha experiencia tremenda, pero logo, claro, que San Petersburgo tes como a parte máis da arquitectura, bueno, máis modernista, etcétera, que é impresionante, de golpe tes eso, pois o cruceiro Aurora este ali aparcado, un submarino, logo vas a todo o que é o Palacio de Inverno, que é unha pasada, zonas logo pois como moi occidentalizadas e de golpe pois atopabas, como nos pasou a nós, un pequeno negocio dunha señora moi maior que seguía vendendo, como dende hai 50 anos, rosquillas. Entón ti collías por 2 euros 15 rosquillas nunha bolsa de plástico, riquísimas, un local cheo de gatos por todos os lados, que non coñecía ningún turista, que estaban todos os locais ali, e quero dicir, había como moitos contrastes, non? Pero quero dicir, eu polo menos a mí foi un sitio que sí que houve por momentos que foi desesperante, porque claro, é todo tan grande que é complicado ti te pos ver isto, pero que ao final non das, ves a mitad porque para ver un museo levache 5 horas. Eu lembro que foi no Museo da Guerra que teñen en Moscú que claro, tiñan ata fragatas, entón levounos ver un museo 6 horas e claro, sí que non podes cumplir os objetivos. No, no, no. E tampouco podes ir a correr, porque ver as cousas a Claro, medias non ten sentido. É mellor que o que claro, vexas o vexas ben, e despois claro. pois xa tendrás a opción de volver ou senón, pois polo menos ves coñecendo de verdade algo, porque senón ves todo e non ves nada. Claro, claro, sí, sí, sí. E xa entrando, bueno, no final, ademais, bueno, na túa canle vemos todos estes sitios que estiveches, non? Tamén estiveches moito, pois, polo norte da Península Ibérica, bueno, por outros sitios de Europa, tamén por aquí, por Galiza, non? De feito, fixaches esa peregrinaxe, digamos, o Otero Pedrallo de Ourense a Santo André de Teixido. Como foi esa Sí. experiencia? Sí, os camiños polo que os fixeron foi Otero Pedrallo, Vicente Risco e Ben Xosei. Eso, saliron de Ourense ata San Andrés de Teixido, escribiron un Sí, libro contando pois a experiencia. Anos despois, non me lembro agora, que rabia me dá, que debería haber buscado, non sei se teño o libro por aí. teño Espera, eu por, creo que teño eu por aquí tamén. mira, aquí está. Saliu este libro, Sí, e sí, que, sí, sí, bueno, sí, sí. intentaron recrear esa viaxe que fixeran estes tres, pero claro, os camiños que les usaron xa están intransitables. Entonces a Claro, veces é un pouco difícil, pero bueno, está moi ben porque foron un pouco pola Galicia un pouco máis descoñecida, cruzando o interior de Ourense, o interior de Lugo, despois alá arriba en Coruña. Entonces, a min encanta o interior de Galicia, eu son moitísimo máis de río e montaña que de praia. Eu a sí, praia non eu me di tamén. moito. E claro, vas por todos estes concellos que eu descubrín algún concello, pensei que xa non quedaba ningún que eu que non soupera da súa existencia, pero sí, o descubrín nesta viaxe. E foi espectacular. Pero claro, en bici, Galicia, Claro, claro.
non che dá tregua, Sí, sí. ninguna. Pero bueno, foi unha experiencia moi chula. E outra moi chula que fixen en Galicia tamén foi, que teño un vídeo aí pendente, o que pasa é que estos son moitas horas e claro, cando non che Claro, dá diñeiro, a veces non das quitado as horas. claro. Que foi que un viaxe dende Meira, donde nace o Miño, ata a Guarda, donde desemboca o Miño, camiñando todo pola beira, que non existen camiños como tal, tes que ir facendo o camiño ti. E foi unha viaxe tamén moi chula a nivel incluso antropolóxico, porque claro, según tú te vas movendo por Galicia, vas vendo a dispersión das aldeas, é dicir, como están conformadas as aldeas fan que a xente sexa dunha maneira ou de outra. É dicir, tes as aldeas con explotacións agrarias, onde tes unha casa no medio de 10 hectáreas, alá adiante outra casa no medio de outras 10 hectáreas, alá outra casa, non hai un espazo común para estar os veciños, e ves a unha xente super cerrada. E de repente ves vindo cara ao sur e ves estas aldeas, no que as casas están todas aglutinadas, onde teñen a súa plaza, e ves como vai cambiando a forma de Sí, ser en función do clima e de varios factores. E foi moi espectacular. Pasoume unha cousa tamén pasaronme varias cousas moi guais. E foi así, con unha mochila, 2 bolsas de comida, porque eu non quería separarme do viño nunca, e sabía que iba a estar varios días sin estar en ningunha vila. sí. 20 kilos, foi horrible, foi maravilloso e horrible a partes iguales. Sí, sí, sí. Y Agosto, ola de calor. claro, o sea, sí, sí, sí. E como ti que és unha persoa, bueno, que percorriches moitísimos sitios, non? Moitas veces está a idea moita xente, non? De o que ves acotío, o que tes aquí cerca, non o valoras tanto, non te sorprende tanto, non? Como cando vas a un sitio que noutro país que é distinto, ti un pouco, pois eso, que coñeciches tantas linguas, tantas culturas, tantos países, un pouco cando percorres, coñeces un sitio novo aquí en Galiza, transmíteche algo pois que non se transmitan noutro lado outros sitios, ou sintes algo distinto ti como viaxeiro que non o sintas noutros sitios? Sí. Eu teño un amor por Galicia que claro, que fai que todo o que vivo aquí sexa máis especial. Entonces, claro, cando descubro así un sitio novo, ahora, a ver, non queda casi nada por descubrir, pero bueno, eu non o coñecía antes, digamos. Aquí en Claro, Galicia, sobre todo ahora ca Furgo, que, non sei se nota moito, pero estou na Furgo, porque ahora vivo na Furgo. Claro, dame esa liberdade de me poder mover máis do que me movía antes, e ir a sitios nos que non son tan turísticos, porque non é fácil quedarse a dormir, e a Furgo si cho permite. Por exemplo, Cuntis. A priori, tú pasas por Cuntis, eu non sei se conoces Cuntis, eu estuve traballando ali no coñezo. colexio, Ten un e casco pasas por. vello precioso, non? Sí, pero bueno, tú pasas no coche por ali e dis, pois descubrín 2 fervenzas en Cuntis que alucinas, e cada vez que me pasa eso aquí dentro de Galicia, me sinto super ben. De feito, teño unha libreta onde vou apuntando todas estas Sí, cousas. sí, sí. Sí, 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 sí. E tamén quería preguntarche un pouco, pois eso, sobre eso que ti és unha persoa que ata parte intenta facer un turismo alternativo, non? Estamos vendo estes grandes problemas que hai cada vez máis coa masificación do turismo, todos os problemas que está a xerar. Podemos ver, pois eso, dende Venecia, non? Pero tamén aquí mesmo en Santiago de Compostela vemos que o turismo de masas está a afectar moitísimo a nivel de danar o patrimonio, pero tamén afectar as vidas a xente, porque xentrifica a vida da xente, non? Pero a vez, claro, ese turismo é turismo de xente, digamos, traballadora, non? Que ten accesible ese turismo e pode moverse os sitios. Como pensas ti que se pode enfrentar este problema? Ou como faz ti tamén para intentar que o que ti faz afecte tamén o menos posible? A ver, en Galicia, iba a dicir vamos a ter en pouco tempo, pero eu penso que xa temos. Vai explotar o boom do turismo e vai a ser horrible. Non sei moi ben que pasará, pero non sei, a mí non me dá moi boa espiña. Pero bueno, vouche poñer un exemplo moi que se me ven agora á cabeza. As señoras estas africanas que teñen o pescozo así moi estirado. Sí, Eso, probablemente, se non fora polo turismo, xa non existiría. Pero que pasa?
chega un turista e pagalle 5 ou 10 euros a esa familia por ir ver a esa señora co cuello estirado, claro, entón, cando vaya nazca a seguinte nena, desde que nazca, ya van a someter esa tortura para que, no seu momento foi traducción, vale, sí, moi ben, pero ahora mismo probablemente se faga solo por diñeiro. Iso é claro, algo que o turismo fomenta. Eu que sei, en Santiago, como tú comentabas, o centro ora é inviable. Cando hai cartos de por medio, claro, é moi difícil atallar o problema. Eu o que intento facer sempre é ser o máis invisible posible. Entonces, no momento que eres invisible, loito moito cando me intentan estafar, para que ao siguiente que veñan claro. non se pensen 2 veces antes de estafar. Eh, me quedo na bici, me quedo na tienda de campaña, me ven delgado, me ven pobre. A min éme moi fácil como mezclarme e ser invisible, que é como a miña técnica. E entonces deixar a menor pegada posible alá ao sitio que vou, tanto en todos os sentidos. Entonces, claro, pois, pero claro, eso é se vai unha persona, no momento que empezan a ir 200, como Claro, fas? claro, é moi complexo. E ademais é un modelo de turismo que, aínda que sí que se promove moito, non? E que eu creo que a longo prazo a longo prazo non vai traer efectos negativos. Tamén a moita xente que quere coñecer os sitios canso, non? Eu, por exemplo, sí que é algo que xa nos últimos anos que estou levando moi mal, pois ir aos sitios, eso, que colas interminables, de un lado para outro, en todos os sitios saturado, non? Eu, por exemplo, pois tamén penso, non, en buscar sitios pois alternativos onde podes estar máis tranquilo. Mesmamente aquí, pois eu xa o meu retiro, digamos, é os Ancares, non? Fuxo para ali porque é un sitio que non está masificado e que ainda podes estar moi tranquilo, pero é certo que é moi complexo porque, claro, o sea, hai medidas que se poden tomar e que podes controlar certas cuestións e outras a vez que é moi complexo, porque se tú limitas a nivel económico as cousas, ao final vai servir para que só unha elite que teña cartos poida ir aos sitios. Entón, é moi complexo, non? Como solucionalo iso. Sí, sí. Hai 2 exemplos, un é Costa Rica, que eu non estiven, pero creo que o fixeron bastante ben, o que pasa é que, claro, é moi caro, para preservar todo, hai que pagar. Claro. Bután, non sei se che sona o Bután, que non é posible ir é un país que está na cordilleira do Himalaya. Está creo Mm, que entre China, India, Rusia, está por aí. E tú non podes ir por libre, tú tes que pagar, o Estado como funciona como unha axencia de viaxes e pagas unha cuota fixa na que xa tes aloxamento, comida, desplazamento, ali claro, non tes que gastar nada, pero sonche como 100 euros ao día. E tú non te podes mover por libre, porque eles non queren que o boom do turismo, queren controlar o turismo. Entonces claro. poden vir tantas persoas por mes e esas persoas pagan isto. Sí, Que sí, pasa? sí. Que claro, só podes ir se ter diñeiro. Claro, claro, eu creo que aí a cuestión fundamental é que o turismo, por exemplo, en Santiago de Compostela, non se convierta no que do que dependa a gran maioría da poboación deses sitios, non? Porque ao final, senón eso vai a traer, claro, maior empobrecemento e unha situación máis complexa, que sexa un complemento máis, penso eu, doutras actividades económicas. E ademais, unha cidade como era Santiago, cunha vida tremenda, estáse Claro, convertindo en un Airbnb xigante, porque eu ora sí, quero ir vivir a Santiago como estudiante e xa me teño que ir ao Milladoiro. claro, Ou son dali e quero mercar un piso, é imposible porque están polas novas claro, por Airbnb. Entonces, claro, todo eso desplazou a vida da xente de sí, diario, entón convírtese nun circo. É o que pasa, a min dame moita rabia cando vexo en Instagram esta xente que vai a un templo budista e se pon a rezar e fai ali a parafernalia, porque iso é todo un xa, teatro, e tú estás claro, sendo claro, partícipe de que todo iso se convirta nun teatro. Se tú queres ver como é o budismo, vistes tú máis, bueno, con eles é difícil camuflarnos nós por como lucimos, pero eu, por exemplo, en Irak, eu vestíame o máis parecido posible a eles. Eu iba a un templo, puñame ali nunha esquiniña onde fora invisible, facía o que facían eles, nadie sabía que eu era estranxeiro, porque además eu son así moi morocho, e claro, non
podía ver como eso funcionaba de verdad. No momento que tú participas en ese circo donde te levan a rezar e a hacerte la ofrenda de la cosa cual e te cobran tanto por eso, tú estás sendo partícipe de que todo se convirta nun circo. Sí, claro. E bueno, eu que sei, para min a clave é ser invisible cando vas a un sitio. Non deixar pegada, non deixar lixo, non deixar, eu que sei, agora co boom das autocaravanas, é a clave. A única maneira, Comportarte e tamén sí, comportarte como te comportas na túa casa, non? Que logo vemos eso, cousas como o en mellor, Santiago, de subir a escalar a catedral por non sei onde, a acampar no medio da Quintana, que viste, claro, son cousas de sentido común. claro, claro, é que son, sí, pero cando recibes 100.000 personas, pois, ao mellor Claro, a maioría ten sentido común, pero claro. claro, hai de todo. Cham, o que fan cinco chama a atención máis que, claro, claro. Claro, Pero é así, de feito, no de Compostela, eu, joder, teño que a xente sempre iba aos estudantes bueno, vivían en pisos alugados no Casco Vello, agora hai moitos estudantes que se están indo a Sigüeiro, a Ames, a Negreira, que é unha barbaridade eso, o sea, sí, sí, fora sí. de Santiago, non? Entón, eh, hai unha perspectiva moi negativa. Eu Eh, en Santiago dame moita pena o que está pasando ali. E a xente dali está aburrida, eh. A xente que sí, vive sí, ali e queda ali sí. de sempre. Eu contábache ahora aquí que estamos arranxando aquí na aldea unhas casiñas Mm, vellas, a parte dos arxentinos, teño unha amiga, Raquel, que é de Santiago, me conta e é moi triste que a xente se teña que ir do seu sitio porque se convirte claro. en insoportable. Claro, que aí pode estar a parte tamén da solución, se a propia xente do sitio, porque é algo que, por exemplo, en sitios como Venecia non pasou, a xente estaba todo o mundo de acordo con como iba todo, porque daba cartos e tal, sen embargo, en Santiago ahora hai como moita xente dali, de toda a vida, que di, nós non estamos en contra do turismo, pero queremos un control. Entón, se a xente empeza a presionar, eu creo que tamén pode axudar para que haxe un pouco de maior control, non? Sí, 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 sí. De Eh, feito, e, o problema é que cando te das conta a bola xa é tan grande que é difícil de parar, pero bueno, claro, cousas que non se claro. facen. Sí, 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 sí. Xa no final, quería preguntarche, bueno, teño varias preguntas. A primeira é, cal foi para ti de todas as túas viaxes a mellor e a peor experiencia? Non sei se tes algo, quero dicir, a ver, se tes que pensar moito, non, pero se tes algo que digas ti, isto foi o mellor e isto foi o peor. Pois mira, a peor sí que xa teño clarísima que foi dúas veces, foi dúas experiencias que veñen a ser a mesma. Na montaña, un accidente grave no que eu pensei que me iba a matar. E entonces, pois, son un pouco inconsciente, eso sí que é verdad que na montaña hai que ser moi respetuoso con ela, e eu non Sí, o era, e entonces tuve dous sustos moi grandes e pensei que iba a morrer e foi horrible. Ora, son máis respetuoso, aínda lle sigo tendo certo medo que intento que non me afecte, pero inevitablemente me afecta. A mellor, eu penso que foi en sí o viaxe que fixen a Arxentina, ao sur de Arxentina, a liberdade que eu sentín absoluta, total, sin horarios, sin nada, é que foi unha liberdade que eu nunca eu cheguei a non saber en que mes estaba. E sí, esa sensación aquí é imposible de vivir, porque eu aquí vivo, eu teño un traballo, bueno, agora mesmo non teño un traballo con horarios, pero teño uns horarios, teño unhas rutinas, e claro, claro, poder chegar ao punto de estar a X meses e olvidarte hasta de que mes estás, é como unha experiencia claro. moi difícil de vivir. Sí, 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 sí. Logo tamén quería preguntarche tres lugares que recomendes para visitar que estean un pouco fora dos grandes circuitos turísticos internacionais. Que ti digas, eu recomendo estes sitios. Pois mira, hai un camiño que está irmandado co Camiño de Santiago en Xapón, que se chama, creo que Camiño, eu non o fixen, pero teño moitas ganas de facelo e ando aí detrás, que se chama Camiño Hikoku. Se pos Camiño Irmandado, Camiño de Santiago, apareceche. É un camiño que cruza gran parte do Xapón, pasando por certos templos, e tes un libro parecido a Compostela, pero máis bonito, que che van sellando e que Sí, é como un Camiño de Santiago, pero en Xapón. Xapón. A min pareceme algo moi interesante que non fixen, pero que eu teño gana de facer. Bueno,
Si eres así medio aventureiro e che gusta a montaña e tal, eu iríame ao estado de Veracruz en México. Tes a montaña máis alta de Centroamérica, perdón, de Centro e Norteamérica. Bueno, é un sitio curioso para visitar. Tes selva, tes praia, tes río, tes cultura, hai un pouco de todo. Veracruz. E despois, ahora mismo, isto xa é así para xente que ao mellor este un pouco máis pirada, eu non fun, e vexo que xa hai xente indo tanto a Afganistán como a Yemen. O meu soño na miña vida é ir a Yemen. Hasta ahora era moi complicado, prácticamente imposible ir alá. E xa vin outro día, aínda non li nada sobre o tema, pero vin un rapaz, que foi o que me inspirou para ir a Irak, que está alá. A cidade capital de Yemen é, creo que, patrimonio da UNESCO, porque ten os primeiros rañaceos do mundo construídos en adobe, bueno, é un Saná, se chama. Buscade fotos de Saná, Yemen, e despois veredes que queredes ir todo o mundo. No futuro, igual como un dá voltas, por dar recomendacións de como ir, porque creo que xa se pode ir máis ou menos de forma segura, pero teño que investigar un pouco máis. E aí deixo os tres. Xapón super seguro, México máis ou menos seguro, e Yemen para aventureiros, de verdade. Tomo nota, eu xa notei por aquí para botar un vistazo logo. Igual no futuro tens que pensarte en montarte unha axencia e levar a xente aquí a coñecer o mundo, non? Hai unha serie, eu, gracias a Común da Voltas, coñecín a xente moi interesante, e unha deles é unha rapaza asturiana, profe tamén, que fai un pouco isto, nos veráns fan viaxes solidarias, que en colaboración con ONGs te levan a certos sitios intentando ser respetuosos con todo o mundo, que a xente que te atenda lá cobre o que ten que cobrar, que levarte a X sitios e que o respetes. Viento Norte-Sur, creo que se chama. Estou facendo aquí unha publicidade, en vez de facerme publicidade á miña outra canle, estou facendo os demais. Viento Norte-Sur, e son viaxes solidarias que poden estar moi interesantes tamén. Eu teño pensado ao mellor no futuro facer algo así, pero quen sabe. Agora estou na aldea, moi feliz, e creo que teño a aldea para polo menos un ano máis. E aparte estás aí cos teus traballos, non? Rehabilitando, intentando rehabilitar casas. Sí, de feito, onte era o aniversario do Común da Voltas e inaugurouse Crisquel, que é unha canle onde queríamos contar un pouco como vai ser este proceso de restaurar. Ora estamos restaurando a antigua escola da vila, non é unha vila, é unha aldea pequeniña. E despois pasaremos a un forno antigo, a ver que pasa, porque non temos moita idea e o estamos facendo todo con materiais reciclados. E xa para rematar, un pouco, pois, futuros sitios que teñas pensado visitar e tamén un pouco, pois, que lle agarda no futuro, non? A canle de Común da Voltas. Canle do Común da Voltas agárdalle ir un pouco máis despacio do que foi, porque é moitísimo tempo. Tú ahora sabes o tempo que leva estar aí detrás e montar todas estas historias, que é moito. E a futura viaxe de Común da Voltas hai dúas opcións, que colla a bici dende Maside e saia dirección sur, punto planisferio de todo o planeta, non só dirección sur, todo o que poida. Non sei, ahora mesmo había un rapaz co que teño contacto baixando que quedouse en Nigeria, hasta aí polo menos é posible chegar, Nigeria é un país difícil, ou ir hacia dereita, dirección, pois, dereita, Xapón. Donde chegues. Donde chegue, eu non poño un obxectivo, é dicir, tiro e cando me aburrín volvo. Entonces, ou dirección sur ou dirección este. Vai ser o próximo viaxe longo de Común da Voltas. E, bueno, deixanos aquí unha pregunta no Instagram, porque esta persoa non ten conta en Twitch, e di, bueno, que ti estiveches en Egipto, se recomendas visitalo, porque parece que nos últimos tempos como que está collendo moita fama de viaxe low cost, un pouco, bueno, eso, que recomendas? Eu fui a Egipto e viaxar por libre como fixen eu foi un pesadelo. Os últimos días estaba deseando volver. É precioso. Eu non che o quito.
pero a zona do río Nilo para min foi un inferno, porque é estar loitando todo o día contra a xente que che quere quitar cartos, sobre todo cando non Claro, vas con todo atado. Se vas con todo atado xa non, e ainda así claro. tamén. Entonces para min foi un auténtico inferno, pero sí que é verdad que está a zona dos oasis, que é a zona que está pegada con Libia, Sigua, Dakhla, Deserto Negro, Deserto Branco, que son preciosos e aí non hai turismo ou non había daquela. E sí que o recomendo, pero que é a zona que conocemos de Exito do Nilo, é precioso, eu uso non choquito, pero para min foi un inferno. Así que é barato tamén, sí, ou non, porque como te estafan tantas veces ao día, xa non sei dicir. Pero, Claro. eu aínda non me reconcilei con Exipto, E mira que tiña moitas Xa. ganas de ir. E recoñezo que teñen o que teñen ali, pero hai que armarse de paciencia. Xa. O cual é un reto tamén, olle, Sí. Din por aquí, bueno, dicían Uruguai é o país máis seguro de Sudamérica. Bueno, eu, por exemplo, que estiven en Cuba, sentín moitísima máis inseguridade en países europeos que en Cuba, non? Que non sentín inseguridade en ningún momento. Eso é un pouco, quero dicir, ainda que logo leva a fama todo o continente americano, logo hai de todo, non? Hai países e países. Sí. Paraguai creo que tamén é seguro. Sí. Sí. Bueno, pois pola miña parte nada máis, vamos a deixalo aquí porque ao final levamos xa un tempo falando, eu, bueno, estaría moito máis, e nada, pola mi dicir tamén a xente que nos está a ver, que tedes aí a canle de Con Mundo a Voltas para suscribirse, podedes ver moito do contido que xa ten e do que virá, e nada, pola miña parte agradecerte pois que aceptaras vir por aquí a conversar hoxe. Sí, eu estou... A min fíxome moitísima ilusión. Sí que é verdad que cando empezamos a falar eu estaba aquí montando o Samaín que montamos na aldea, ahora montamos un agosto. Claro, facerlles todo o circo para a xente maior e os nenos, estaba tan que non tiña casi tempo para falar contigo, pero fíxome moitísima ilusión. E bueno, o traballo que fai Orgullo Galego é brutal, porque como chegades á xente xoven, eu penso que digo xo eu e Orgullo Galego, sodes os que máis chegades á xente xoven, que ao final é o futuro do galego e da cultura galega en sí. Así Pois que, noraboa. Nada, pois graciñas por a miña parte e tamén eso, grazas pois por poder vir hoxe aquí a conversar. Xa agora queda falado nun futuro, cando teñas novos proxectos volveremos a falar para vir aquí a canle novamente a unha segunda parte. E nada, eso, agradecidísimo, deixoche marchar, que xa van ser as 11 e nada, e seguimos en contacto. Perfecto. Nada, é suscribirse, que vos costa muchísimo suscribirvos en YouTube, non sei por qué, que é anónimo, que eu nin sei quen se suscribe. Suscribidevos. Pois sí, aí tedes a canle, suscribidevos, por favor, se alguén non atopa, que me fale por privado nas redes e xa ya paso eu. Graciñas. Veña, a ti. Chao. Bueno, antes de rematar, bueno, eu agardo que vos gustara a conversa, a verdad que é moi interesante a min, é unha temática que me gusta moito e el, Cristian, transmite moi ben todo isto, non? E a verdade é que, bueno, eu creo que estivo moi guai e seguro que vai haber unha segunda parte, non? Estou intentando quitar isto de aquí. Aí. Entón, nada, bueno, dicir eso, que vou animarvos a suscribirse, porque é moi importante apoiar este tipo de canles, non? E tamén, pois, bueno, a divulgar entre os vosos contactos nas vosas redes, porque, xa digo, creo que é moi importante apoiar este tipo de contido, porque se a xente, ao final, non ve resultado, pois acaba abandonando, non? E el ten un contido moi bo. Dicir tamén que mañá estará xa subida na nosa canle de YouTube en formato podcast no iVoox. E nada máis, eu agradecidísimo de que estiverades por aquí. O que comentaba ao comezo, na nosa tenda online en orgullogalego.gal temos aí un boneco do apalpador que, bueno, está causando furor, estamos vendendo moitísimo. Eu estou indo 3 veces ao día a correos para poder atender todo, que non se me acumule, e podedes collelo de cara ao Nadal, que é unha colaboración con Tembra Quinteiro 12, e que está moi guai. E nada, nos vindeiros días anunciaremos novas conversas. A miña idea é poder facer
pois 3 ou 4 conversas polo menos antes de que remate o ano, e nada máis, darvos as grazas por estar aí. Vou intentar a ver se nos vamos a raíz a canle de Fran, da Lobeira Today, para que non o saiba unha raíz e que toda a xente que estades aquí ides agora para outra canle en galego, tamén para, bueno, apoiala, seguila, etc. Entón, vamos a darlle. Vou ver se vai, porque xa levo tempo sen facela e non sei se vai a ir. Vamos a ver. Iniciar raíz. Aí está. Vamos ir para alá, entón, e nada, graciñas, e anotado vos aí para ir para a canle de Fran. Chao.